O primeiro que manifestaron os partidos da oposición de Cambados, tanto PP como BNG, ao coñecer a decisión tomada por Fátima Val, foi o seu desexo de que se recupere dos seus problemas de saúde, pero a partir de aí as valoracións políticas foron moi negativas. Dende o Partido Popular criticaron a xestión feita pola rexedora socialista e consideran que Cambados está peor agora que hai 6 anos. Vai casi para 7 anos que hubo cambio de goberno e, desde logo, pois se ven reflectidos en moitos servizos aos veciños, a veciñanza de Cambados, pois que foron a peor. Os populares critican a falta de policía local, a parálise do proxecto da nova Praza de Abastos, o peche de Esperanza Salnés, a falta de obras e a perda de investimentos, entre outras cousas. Luís Aragunde pide ao novo alcalde xestión e atención. Hoxe en día é moi difícil poder falar co alcalde ou cun concelleiro ou concelleira en Cambados, e é máis difícil todavía que che resolvan algo. Hai que resolver, entendes? Entonces, nos o que pedimos é atención ao público porque e xestión, que non se pode estar perdendo subvencións. Os populares tampouco agardan que o Concello mellore coa chegada de Samuel Lago. As nosas esperanzas pois son de que vai a seguir mal, porque ahora entra Samuel Lago, pero Samuel Lago leva casi 3 anos de concelleiro de obras, nada máis e nada menos, e que non conoce nadie. Dende o BNG criticaron a falta de acordos e de negociacións do goberno que deixa Fátima Val. Nesta segunda legislatura optou por un bipartito e creo que deixa un bigoberno. Creemos que é evidente que son dos gobernos funcionando de xeito totalmente independente, sin un proxecto para Cambados. O novo líder dos nacionalistas sinala que o cambio de alcaldía non mudará a liña de actuación do BNG. Mentres non haxe un proxecto común para Cambados, apoiarán a investidura do alcalde, pero non formarán parte do goberno nin cederán coa distribución dos salarios. Para xestionar un concello, as persoas teñen que cobrar, pero non teñen que cobrar por imposición. Nun concello se cobra porque hai unha negociación política e porque chegas a acordos, e non porque impós nada. E iso é o que ten que mudar. Lixo González pide a Samuel Lago que goberne con coherencia e con diálogo, e que teña en conta que Cambados necesita 9 concelleiros para estar en maioría. Están en minoría e, polo tanto, ten que imperar o diálogo. E co diálogo, nós, repito, estaremos encantados de poder chegar a acordos que melloren as condicións dos veciños e veciñas de Cambados. Dende Cambados Pode e Somos Cambados tamén desexaron a recuperación de Fátima Val, pero non quixeron facer unha valoración política. Os socios de goberno agardarán a asamblea da formación que terá lugar estes días para logo facer a súa valoración.